aquí non é o caso, non? E, bueno, pues foi moi curioso o que atopou Spallanzani, non? Era todos os medios técnicos que tiña para esta investigación eran estos, que acabamos de expoñer, non? Unha vela e animais. Empezou experimentando con rapaces nocturnas e veo que, bueno, pues que era capaz de voar, por exemplo, cando a habitación estaba iluminada con unha vela, eran capaces de voar. Deseas de luz moi baixiña, pero cando pasou a apagar a vela e a habitación estaba completamente a oscuras, xa non eran capaces de voar. A conclusión era obvia, non? É dicir, no ollo, se non hai luz, o ollo non funciona. Pero Spallanzani sabía de outros animais que el vira voando alguna vez en lugares onde non entra luz, como son as covas. Eran os morcegos, obviamente. Así que foi a por morcegos e repitou o experimento, non? E a sorpresa foi mayúscula cando veo que os morcegos eran capaces de voar incluso coa vela apagada. E claro, isto lle fixo preguntarse moitas cousas. Para empezar, se o que parecía oscuridade realmente era oscuridade, ou só era oscuridade para nós. Mellor, todavía queda algo de luz e os seus ollos son capaces de recollelo, non? Ou realmente non, e entón ese outro sentido que está, o que lles permite voar na oscuridade. Bueno, todas estas preguntas pues iban aparecendo na cabeza de Spallanzani, non? E el foi facendo moitos experimentos ao longo da súa vida e nun momento dado notou isto no seu diario. Estamos a finais do século XVIII, para situarnos, en concreto no ano 1793, no outono de 1793. Ahora tamén estamos no outono, no calendario non sei así. E aparece esta frase, isto é no seu diario de traballo, ¿no? Dice: mi asombro por aquel murciélago que podía ver, aunque había sido privado de sus ojos, era inmenso. E esta é a frase, o feito fundacional do libro. Esta frase de Spallanzani, que en sí mismo é misteriosa e que abre moitos interrogantes, non? Para empezar, que era eso de un morcego privado dos seus ollos, que facía Spallanzani con morcegos e de que se asombraba, non? E aí parte un pouco o libro, tomando un pouco como fío conductor a historia de Spallanzani, que é unha historia moi bonita, non é unha historia con final feliz, xa o adianto, non estou estropeando o final, porque o libro non vai de finales, mas ben vai de camiños. Por iso traigo aquí un pouco esta frase de Galeano, que seguramente xa conocedes, non? Os científicos dicen que estamos hechos de átomos, pero a mí un pajarito me dijo que estamos hechos de historias. Este libro non vai de átomos, vai de historias, non vai de datos, e non un libro sesudo sobre os morcegos, un tratado científico, ni nada por estilo, non? Como se temían na miña familia cando vieron. É un libro de historias. Historias que teñen como protagonistas os morcegos, ou a veces nin siquiera teñen como protagonistas os morcegos. A veces os morcegos son unha disculpa para falar de outras cousas. Pregunta clave, non? De onde sale este libro? Bueno, pregunta clave que me facía eu pensando en como expoño, como presento eu o libro, non? E pois vou empezar por aquí, falando de onde ven este libro. Bueno, pois os libros supoño que como todo nesta vida teñen un pasado e obviamente uns antepasados, e os antepasados dos libros son outros libros, obviamente. A medida que fun facendo presentacións do libro, fun engadindo, porque ao principio empecé con, non recordo se con 2 ou 3, e agora sai isto, seguramente irei engadindo máis. Non é porque me vai acordando, porque me acordo de todo, sino que ao principio quise facer unha selección pequeniña e despois me daba remordimientos de conciencia. Dicía, como non vou incluir este, se este libro foi importantísimo para mí, non? E, bueno, os traigo aquí e algúns pues, quería comentar algo. Entre outras cosas, pues, se non os conocedes, pues que vos animedes a lelos. E se os conocedes, pues por compartirlo, non? Un dos que incluí recentemente é este hiperconocido Mi familia e outros animales, que é un libro que a nos facía ler en clase o un profesor de biología que tuve no instituto. Todas as clases dedicábamos 3 minutos ao final a ir lendo este libro, que en aquel momento non conocía. E ese mismo profesor de biología, a 2 alumnos que estábamos ali en clase e que xa mostrábamos interés por estas cousas, pues nos recomendou ler este libro tamén. E nese sentido son os libros así un pouco iniciáticos, ¿no? Porque xa non eran as guías ou non eran outro tipo de libros, eran precisamente libros de historias, e a través das historias nos levaban aos animais. Outro libro que engadín recientemente, e además non só engadín aquí, sino que engadín a miña biblioteca particular con gran regocijo,
este libro, que si no lo conocedes, Los desiertos de la Tierra y su exploración, hola, vos recomiendo que busquedes si o dades atopado, que si non lo presto. É un libro maravilloso sobre os desertos, escrito por un enxeñeiro español do ano, non recordo, 60 e algo, 70 e poucos, unha cosa así. E é un libro que a mí me fascinou cando o leí, e do que me acordo casi todas as semanas de algo de él, e tamén é certo que as fascinacións son moi particulares, e o mellor vos o leedes e dices, pues, realmente non era. Pero logo hai outros tres que sí me gusta pararme máis neles, que son estos tres, ¿no? Porque encontro mellor neles si cousas que me levaron, o mellor o que apareceron querendo ou sin querer, a medida que iba escribindo, ¿no? El Pico del Pinzón, un libro tamén moi conocido, porque además foi premio Pulitzer, e que nos fala do traballo de unha parella de norteamericanos cos pinzóns das Islas Galápagos, de unha illa en concreto, sobre todo nos fala, unha illa na que esta xente traballa como se fora un laboratorio, porque é unha illa pequeniña, e controlan prácticamente todo o universo daquela illa, non? Desde non só todos os pinzóns están marcados, sino que ademais controlan a produción de froitos de cada planta durante todo o ano. Entonces van estudiando algo moi sorprendente, que é como actúa a evolución en tempo real, porque isto que nos contaba antes, ¿no? De que evoluciona unha cosa que sucedía a través de miles ou de millóns de anos, resulta que aquí esta xente, os matrimonios Grant, como se chaman, e que nos conta tamén Jonathan Boehmer, pues nos enseñan que a evolución sucede de un ano para outro. Es decir, podemos ver en directo como se crea e como se descrea unha especie ao longo de unha década, por exemplo. Algo fascinante. Pero bueno, eso é unha historia moi bonita, pero a mí o que me gusta dese libro tamén é que é un libro de historias. E unha das historias que máis me chocou a mí del libro, e que atuve sempre moi presente no meu traballo, foi a de un doctorando que estaba aquí traballando nas Galápagos e que vai estudiar a reproducción dos pinzóns, e coincide un ano moi seco, e os pinzóns, mentre ele está ali, está solo, ademais, se pasa como varios meses solo na illa para estudiar isto, e os pinzóns comezan a morrer pola seca, non hai alimento, e empezan a morrer en masa, ademais, non? A mortandade enorme. E ele se desespera, porque está intentando ali facer a súa tese doctoral, e os protagonistas da súa tese doctoral se están morrendo e se atopan mortos todos os días pola illa adiante. E xa ao final desesperado acaba collendo o bote e marchándose da illa e abandonando aquel traballo. Bueno, resulta que despois aquel feito concreto, aquela seca que causou aquela mortandade, no traballo dos Grant foi un punto crucial para entender como actuaba a selección natural, ¿no? Porque ademais produciu un cambio nas especies, digamos, na orientación morfolóxica das especies de pinzóns. E, sin embargo, este home que estaba ali vendo como morrían, e se ocorreu pensar que estaba asistindo en directo a un feito evolutivo importante, e abandonou. Bueno, pues ese tema, esas cosas que a veces pasan diante de nós e non nos enteramos, porque estamos así de alelados, pues é algo que sempre tuve un día moi presente, ¿no? Que me gusta ter presente ainda hoxe. Outro libro que me gustou moito é este que en castelán apareceu como Mi Cubo, e que é un libro no que non pasa casi nada, e que eu cando li, pues tamén me chocou moito, ¿no? É un libro no que un investigador norteamericano que ten unha casiña nos bosques de Maine na que vai pasar os veráns, un ano se atopa con unha cría de unha especie de un búho cornudo e o cría. E entón vai contando que vai pasando durante o tempo que convive co búho. E, bueno, a veces pues, son cosas sempre moi pequeniñas, non pasa nada especial ni nada chamativo. A veces o búho se rasca unha orella e outras veces aletea un pouco, e iso é casi o que pasa durante todo o día, e así van pasando os días, ¿no? O bonito deste libro é que o bonito é o que pasa, non os datos, non o que aporta, non dice gran cousa sobre a ecoloxía dos búhos, nin aporta nada espectacular. Interesante é a propia historia que vai sucedendo. E un pouco na mesma historia, na mesma línea, este libro Viaje das hormigas, que é unha versión do gran libro de As formigas, que sacaron Holdover e Wilson, e que foi tamén un premio Pulitzer. E
Bueno, aquí un libro maravilloso tamén, que conta un montón de cosas sobre as formigas, e despois cando lle contaba a amigos biólogos tamén, oye, que, mira, di que as formigas fan isto e tal, e me decían eso, tú estás flipado, non? Estas cousas de roubos, de crías e cosas, de esclavitude e cosas así increíbles que fan, non? Pero bueno, a min o que me levou a traer este libro hasta aquí, hasta a diapositiva, é que conta as historias dos dous autores de como chegaron a interesarse profesionalmente polo estudio das formigas, non? Como eles desde nenos xogaban nos campos, os dous proveñen de entornos rurais, e como eles xogaban nos campos e iban coñecendo e foron conhecendo interesándose polos insectos e salían polos prados coa manga a cazar mariposas e esas cousas, que tampouco son grandes cousas, pero que a mí me gusta moito ler ese tipo de historias, non? De como a xente chega un pouco a interesarse e a descubrir e a fascinarse por algo concreto. E aparte, eu me sinto un pouco a veces reflexado aí tamén, porque a miña historia tamén é unha historia pequeniña de unha persona que de neno xoga na natureza e se vai fascinando cada vez máis, non? Supoño que como moitos dos que estáis aquí. Bueno, pois todos os libros obviamente están, todos os que lees e que escoitas e que falas están na cabeza cando escribe, non? Ao final, cando escribe, a maioría dos libros non inventamos gran cousa. Eu neste libro que quixen foi facer, bueno, para empezar, quixen escribir por primeira vez algo que non fora ficción, porque eu escribo desde pequeno e, bueno, vas facendo cousiñas, relatos e tal, pero sempre se me deu por escribir ficción. E esta é a primeira vez que nin era ficción, nin era un traballo de divulgación puro e duro ou un artigo para un congreso, non? E me apetecía escribir sobre morcegos e me apetecía contar como se traballa cos morcegos, como pasan as cousas cos morcegos. E aparte de ter como fío conductor a historia de Spallanzani, quixen que xirara alrededor de outros dos aspectos, que son a historia do estudio de colocación, da que forma parte precisamente da historia de Spallanzani, e tamén a historia, que é unha historia actual, do estudio da diversidade críptica en Europa. Que isto da diversidade críptica, non? Isto vos vou a contar agora, dentro un pouco, esta palabrota. E para contar isto, non quixen partir precisamente de cuestións técnicas, científicas, sino que quixen partir de experiencias. A veces son as miñas propias experiencias, como protagonista ou como coprotagonista, e outras veces son experiencias de outras personas e que eu escoitei, me contaron e utilicei para o libro. As historias poden xurdir nos sitios máis inesperados. Unha delas, por exemplo, dos capítulos nace aquí. Este é o Museo de Historia Natural da Universidade de Addis Abeba, un museo increíble en moitos aspectos, un museo que se aquí tuviéramos os contidos que ten este museo, pues sería unha cosa increíble, pero bueno, os medios ao longo do mundo son os que hai, non? A mí me fascinou por moitos motivos este museo. Primeiro, obviamente, por a cantidad de especies que ten, e despois porque cos medios que hai estaba todo moi cuidadiño, moi pensado, e de eso darse cosas como estos detalles, non? Que pode parecer aquí un pouco curioso no misterio de un museo de historia natural, pero que dá fe de que todo está moi pensadillo, moi cuidado. E despois o contraste con cosas como, por exemplo, un licaón, que para mí é unha especie totémica e que está abandonado en un banco aí, como se alguén se olvidara de poñelo no seu sitio cando montaron o tema, non? Bueno, pois, neste museo que está cheo de todas as salas, están cheas de cousas, eu que non me esperaba topar aquí eran vitrinas con morcegos, porque os morcegos obviamente se preparan igual que outras especies, pero non é habitual velas expostas ao público. Entre outras cosas porque son máis difíciles quizá de naturalizar de outras especies e suelen estar en caixón, ¿no? Preparados de outra maneira. Pero aquí estaba, había varias vitrinas como esta, con morcegos, aquí vedes morcegos de gran tamaño, non é unha referencia, pero están aquí son morcegos de gran tamaño, morcegos frusívoros, estos que chamamos raposos voadores, normalmente, ¿no? Pero nunha vitrina, por exemplo, deste museo había un morcego orelludo. Eu me fun
indo hacia os morcegos máis pequeniños, quizá por esa afinidade dos que temos aquí, dos que estás habituado, e descubrí un morcego orelludo que tiña unha etiqueta que poñía Plecotus austriacus. Claro, imaginamos a impresión de estar en un continente completamente diferente, en latitudes completamente diferentes, un clima totalmente diferente, e de repente ver a unha especie veciña, ¿no? Que estás acostumbrado a traballar todos os días, e de repente aparece aí descolocada, ¿no? Bueno, pero lo certo é que tampouco me descolocou moito porque eu sabía a historia dese Plecotus austriacus, ¿no? E sabía que non era un Plecotus austriacus, e sabía que tiña unha historia moi interesante, ademais. Ese morcego que estaba ali era moi interesante, e que algún día tenía que corregir esa etiqueta para contar esa historia. Esta é Etiopía, un país enorme, aí no Corno de África, e que, se hai unha característica xeográfica que define, é que ten unha superficie, unha gran parte da súa superficie por encima dos 3.000 metros, incluso unha gran parte, un porcentaxe elevada de superficie por encima dos 4.000 metros, a maior parte da superficie que hai en África por encima dos 4.000 metros está en Etiopía, pero todas estas terras altas etíopes están divididas por o Val do Rif, donde a altitude cae en picado. É dicir, realmente isto é un macizo independiente de este macizo, non? Pues logo están xa zonas máis desérticas como Gadén, etc., que xa son máis típicamente africanas, digamos. Pero isto de aquí, a pesar de que estamos aí no medio de África, isto non é nada africano. E conto no libro unha presentación que fixo un investigador argentino que agora é na Universidade de Londres, un dos grandes expertos en carnívoros do mundo, ¿no? Se chama Cillero Zubiri, perdón, e nunha charla sobre o lobo etíope que empezaba el dicindo que un amanecer aquí en concreto, está aquí unha das poblacións máis grandes de lobo etíope, nas montañas do sureste que están aí do río, pois son o macizo de Valle. Dicía, un amanecer no macizo de Valle non ten nada que ver coa imaxe de África a que estamos acostumbrados, ¿no? Sino que un amanecer con néboas, con unha paisaxe donde non hai acacias, nin hai xirafas, nin hai elefantes, é unha paisaxe casi, ou sin casi, unha paisaxe paleártica, ¿no? E precisamente aí é onde vive este morcego orelludo etíope, que non é Plecotus austriacus, sino que é unha especie propia de Etiopía, e con unha historia de descubrimento recente e moi bonita, moi interesante, e que é unha das cosas que se contan no libro, ¿no? Porque además tuve a sorte de conocer os dos protagonistas da historia por estas casualidades que ten a vida. Un deles está aquí moi cerca, porque Javier Juste, que é un investigador da Estación Biolóxica de Doñana, pero que ten tamén raíces ou conexións galegas, e o outro é un investigador ruso que se chama Sergei Kruskov, e co que eu coincidín casualmente no Museo de Historia Natural da Universidade Estatal de Moscú, porque ele é conservador ali, e que foi además a primeira persona que me recomendou un bat detector, porque eu cando cheguei ali estaba traballando co lobo, que eu fui a isto, a ver pieles e cráneos de lobo de toda a antigua URSS, pieles de lobos siberianos, por exemplo, preciosas, e ele andaba por ali e eu vin que tiña postres e cosas de morcegos e digo, oye, e se eu quero traer con morcegos e tal, que me recomendas? E me dixo, cómprate este detector. E foi a primeira vez que tuve un contacto con alguén que traballaba con morcegos. Bueno, xa digo, as historias salen en calquer sitio, e unha das cosas que me gustou moito escribir o libro é que cando vas tirando de calquer historia, as historias que ven detrás sempre son interesantes. A veces parece que vas a falar unha cousa trivial, pero tiras un pouco a ver de onde ven isto, por contar simplemente, e logo ves que detrás hai unha historia e detrás hai outra historia. Bueno, Lázaro Spallanzani non me vou a deter moito nel, porque seguro que o nome e máis ou menos sabes quen é, porque é un tipo que revolucionou un pouco a ciencia do século XVIII, entre outras cousas polo método que se dedicou a promocionar e a pelear por ele, ¿no? Que é un método científico, que hoxe chamamos o método científico experimental, ¿no? Unha das cosas bonitas da historia de Spallanzani é precisamente a época na que el vive, porque a
as súas discusións, os seus enfrentamentos científicos que estuvo moi gordos, van máis alá simplemente de eu demostro isto e tú en cambio estás intentando demostrar o contrario. É un enfrentamento de filosofías diferentes. É dicir, eu demostro isto e tú en cambio, ou outra persona, non está intentando demostrar nada, sino que está razonando. Estamos na época gloriosa da razón, e a razón era un método científico naquele momento. É dicir, eu podo facer un experimento con unha hipótese e demostrar esta hipótese ou non, ou o contrario, como propoñía Spallanzani como método, ou, e naquele momento era tan aceptado como isto, eu podo razonar de unha maneira lógica para chegar a unha conclusión e de tan verdad científica como todo o que tú acabas de decir, non? E precisamente neste momento no que estas dúas filosofías chocan é no que se sitúa todo o traballo de Spallanzani. E por iso, pues, todas esas cousas que él se dedica a combatir, non? Todos os mitos ou todas as verdades falsas que se dedica a descubrir e a levantar, a xeneración espontánea, ou moitos temas sobre a reproducción, etc., pois son precisamente os que lle deron fama como investigador. E o traballo con Morcegos en realidad xa veu ao final da súa vida, e cando xa era maior para a época, pois andaba polos 60 e pico de anos, e foi unha cosa que non trascendeu. En realidad, moita xente conoce a Spallanzani por os traballos que fixo, pois eso, sobre reproducción, ou sobre os traballos sobre como se dice, esterilización, que despois deron paso ademais para todos os traballos que fixo posteriormente Pasteur, non? E quizá é o máis conocido de Spallanzani, incluso traballos xeolóxicos, pero o traballo que fixo con Morcegos foi unha cosa casi anecdótica, non? Que fixo ao final e ademais casi non publicou nada sobre eso. En cambio, traballou moito máis do que publicou. En realidad fixo a única publicación que ten sobre o uso dos se chamaba por aquel entonces o misterio de como os morcegos esquivan os obxetos na escuridade, era o nome oficial deste misterio. Sobre eso, Spallanzani fixo unha publicación de forma epistolar, porque se escribía con outros, animou a outros investigadores a traballar sobre o mismo tema, e se escribían, se intercambiaban cartas, e basicamente publicaron unha colección de cartas, e digamos que eso é o que se conoceu oficialmente o traballo de Spallanzani durante moitos anos. En realidad, ele despois seguiu durante anos todavía traballando, pero non se atreveu a publicar nunca máis nada. E rumiou as súas inquedanzas e as súas sospeitas de por onde iban os tiros, as rumiou en soedade e quedou reflexado nos cuadernos de campo, o sea, nos cuadernos de laboratorio, pero nunca se fixou público. E nunca chegou realmente a descubrir, como en que tuvo sospeitas de por onde iban os tiros, nunca chegou a descubrir por onde iban, ¿no? E digo esto, e diréis, joder, xa nos contou ao final. Bueno, como digo, este libro non vai de finales, vai de historias, ¿no? Digo, bonito e interesante a historia. Xa nos contaba antes que cando empezas a tirar das historias resulta que todo está cheo de microhistorias que van enlazando, ¿no? Por exemplo, un dos experimentos máis sorprendentes e precisamente de donde salió aquela frase que ponía ao principio, ¿no? Como núcleo fundacional do libro, o desenvolveu aquí na torre cívica da Catedral de Pavía. Había unha colonia de miotis que utilizou el para os seus experimentos. Pero se eu se va desde viaxe por o norte de Italia, que desde a ver a torre onde Spallanzani traballaba, resulta que non a poderes ver porque se derrumbou. A principios dos anos 80 se derrumbou espontáneamente, sin mediar nada, nin haber ningún aviso de nada, e hoxe en día non queda máis que os cimentos. Era unha torre medieval, anterior, incluso a catedral, medrou a catedral ao redor da torre, pero desapareceu. Bueno, unha das cosas interesantes no libro tamén, que especies usaba Spallanzani, e non só él, sino os outros investigadores os que ele animou a traballar. Esta é unha pregunta trampa porque, obviamente, podemos intuir que desde fai 200 e pico de anos a taxonomía cambiou moitísimo. Para empezar, todas as especies de morcegos naquel momento estaban incluídas dentro dun xénero único que era o Vespertilio, e había moitas menos descritas, incluso na propia Europa había moitas menos descritas das que hai hoxe.
Pero bueno, isto nos leva precisamente á cuestión da diversidade críptica. É dicir, se foron describindo especies durante todos estes anos, obviamente, casi sempre ou sempre en base a criterios morfolóxicos, hasta que chegou un punto recente, estamos falando de apenas fai 20 anos, no que, bueno, prácticamente as especies europeas se daban un pouco xa por estancadas, non? É dicir, xa conocemos o que hai en Europa. Hasta que de repente entra o ADN en acción e empezan a aparecer especies, bueno, minto, ahora estou mentindo. En realidade o que deu a voz de alarma non foi o ADN, sino que foron precisamente o desenvolvemento dos detectores de ultrasons, porque cando se empezaron a usar xa máis comúnmente entre os investigadores os detectores de ultrasons, a especie máis común de morcego que hai en Europa, o Pipistrellus pipistrellus, empezaron a ver que nuns sitios de Europa o Pipistrellus pipistrellus emitía dunha maneira e noutros sitios emitía de outra maneira. Entón empezaron a falar de que, bueno, había unha variación dentro da especie na maneira de emitir según as zonas. Bueno, o tema se foi embrollando cada vez máis hasta que descubriron, e aí foi cando entrou a ADN en acción, descubriron que realmente eran dúas especies as que estaban presentes, ¿no? Entón, un dos investigadores que formou parte daquela investigación se preguntaba si a especie máis común que hai en Europa e que estamos acostumbrados a traer con ele, miles de exemplares pasarían por más dos investigadores, si nos acabamos de dar conta de que en realidad o que consideramos unha especie son dúas, que pasará con todas as outras especies que non estamos tan habituados a traballar? E este foi o punto de partida precisamente de un traballo masivo que durante anos se fixo en Europa para desgranar o ADN das especies de morcegos e ver realmente hasta onde chegaba a súa diversidade e se había cousas ocultas baixo formas, apariencias similares. E efectivamente así foi, de feito se incrementou en máis de un 10% o número de especies de morcegos en Europa nos últimos 15-20 anos. E basicamente foi presente por estudios genéticos. Este é un exemplo. Este exemplar, pois fai 10 anos, estaría incluído, o sea, se identificaría como Myotis natereri. 10 anos despois, sabemos que Myotis natereri, como tal, non está presente na Península Ibérica, que temos dúas especies, en cambio, dese grupo, e unha delas é Myotis scalerae, outra é esta, que ni siquiera ten todavía un nome oficial, que se conoce habitualmente como Myotis SPA ou Myotis SPA, e unha especie que está na cordillera Cantal, bueno, no norte, na franxa norte da Península Ibérica e na Península Italiana tamén. Unha especie rara da que non sabemos prácticamente nada. España, claro. Podía ser por aí. Pues basicamente porque cando fixeron o análisis apareceron dous clados, entón xa me chamaron o clado SP de especie P e o outro lle chamamos clado SP A. Pero cal é o B? O B é o que despois se meteu en escalera. E este é outro exemplo. Estas dúas especies a principios do século XXI se identificarían as dúas como Myotis mistacinus e en cambio ahora isto sigue sendo Myotis mistacinus e este en cambio Myotis alcatoe. Son especies moi similares morfolóxicamente, pero que xenéticamente e evolutivamente en cambio son especies dispares, que non están emparentadas dunha maneira estreita. Bueno, pois este é un tema que deu moito xogo últimamente por Europa, non? E un tema que complica o estudio dos morcegos máis aínda do que xa o complican os propios morcegos pola o seu xeito de vida, etc. Porque cando temos a un morcego na man, moitas veces non podemos saber con seguridade que especie é. Podemos intuílo, podemos ter unhas pistas, pero a veces necesitamos unha confirmación xenética. E como mínimo, a práctica obviamente isto se vai tamén solucionando, pero como non nos podemos fiar da práctica ou da experiencia de determinado observador, para publicar citas de determinadas especies de morcegos non se pode facer se non hai un análisis xenético que o corrobore detrás, a identificación. Entón, isto obviamente é unha dificultade engadida. Un capítulo do libro se dedica a contar a historia precisamente de isto. Un dos investigadores aqueles que traballaba neste círculo de Spallanzani traballou con Vespertilio auritus, era o nome da época para os morcegos orelludos europeos. En aquel momento só se reconocía esta especie. Bueno, pois de Vespertilio auritus, que hoxe en día se conoce como Plecotus auritus,
pasou moito tempo, porque pasaron máis de 150 anos hasta que se describeu a segunda especie europea, que era Plecotus austriacus. Os investigadores empezaron a ver que non se podía meter todo no mesmo saco, porque había diferencias que eran obvias, entón se describeu unha segunda especie, pero seguiu pasando o tempo e empezaron a aparecer máis cousas, e ademais volveu a entrar o ADN aí no medio, e se foi descubrindo que en realidad non era ni unha ni dúas, sino que ao final chegamos hasta 5 especies de morcegos orelludos en Europa. E donde traballaba el Jurín en Suiza, o que fixo o experimento con Vespertilio auritus, ahora mismo hai descritas 3 especies, o cual é imposible saber cal das 3 utilizou él, ¿no? Este capítulo, ademais, a mí me apeteceu moito incluirlo no libro, porque non tanto por la información que pode aportar, ¿no? Que volvemos ao mismo, non se trata de aportar información, sino de contar historias. E o que se conta neste capítulo precisamente é unha historia bastante rocambolesca, que é como os investigadores meten a pata unha vez tras outra nun período de tempo moi corto para ser capaces de describir a diversidade de morcegos orelludos que hai en Europa, ¿no? Porque uno describe como os caracteres, logo chega outro e non toma en conta esos caracteres, entón describe outra cosa, logo outro ve e ve que o que describiron era o mismo ou era diferente, se empezan a mezclar, se describen un montón de especies, logo se rebaten, e todo isto pasa nun período de tempo de 3 ou 4 anos, nada máis, ¿no? E ao final, para descubrir que unha das especies precisamente máis polémicas e que todos empeñaban en poñerlle nome, xa houbera un ruso que describía no Cáucaso e que, por tanto, tiña xa un nome, ¿no? Bueno, estas son as que foron aparecendo, xa vedes que todas son moi semellantes, ainda que se poden diferenciar, pero este en concreto, antes vos puxen o grupo Naterelli e os Mistacinus, que son, por exemplo, na Península Ibérica dos Xultocos eptesicus, que tamén temos 2 especies, son os que se consideran crípticos máis oficialmente, digamos. Sin embargo, o grupo dos orelludos na práctica é o que se revela como máis críptico, ¿no? Son especies que cando as ves nas fotos parece moi obvio como se diferencian e cando as tes nas mans é realmente moi complexo diferencialas. Entre outras cosas porque nas fotos se tende a poñer exemplares máis tipo, máis bonitos e tal, ¿no? E logo, pues, na realidade te atopas de todo, ¿no? E son especies realmente complexas de identificar. Por outro lado, son especies comuns. Aquí, por exemplo, en Galicia temos o auritus e o austríaco, son especies moi comuns na maior parte de Galicia. E entón son especies que tengan un contacto con morcegos, pois é fácil ver Plecotus, e entón eso dá a veces a falsa idea de que son especies fáciles e comunes. Son especies realmente, como digo, complicadas, ¿no? Bueno, eu quería describir no libro como é o traballo de campo tamén. Como se fai o traballo con morcego, non é algo raro, non estamos tan habituados a velo como con outros grupos, non? É raro ver na dúas documentales de morcegos, e se os hai, non se suele falar dos métodos de traballo, mellor, como se fai con outras especies. Bueno, isto aquí poseen como un ciclo, non? Por exemplo, varias técnicas que se van enlazando entre elas, por exemplo, a captura con redes, que son iguais que as redes que se utilizan para pachar, por exemplo, non? O radiosellamento, unha ferramenta básica con morcegos, porque moitas especies teñen hábitos moi discretos, se non é así, non hai maneira. O procesamento de exemplares, por exemplo, bueno, que outras ten a radiosellamento, este exemplar en concreto, esta historia de este exemplar en concreto, ocupaba un burato de pícido xunto con outros machos nunha árbore, nun bosque de cobre, non? Nesta ladeira as cosas que se ve aí. Bueno, xa vedes que intentar dar con eles buscando os refugios pues sería inviable, porque este tipo de buratos, bosques de este tipo, pues hai centos, miles e ademais isto está como a 7 metros de altura, é dicir, que se necesitan. Isto é unha das dificultades precisamente que contar que ten os morcegos, ¿no? Están aí metidos e salen de noite, co cual cando os ves, ¿no? É un grupo complicado. Bueno, desto se fala, pero a min, además de falar desto, tamén me apetecía falar máis do punto de vista humano, non? De como se desenvolve o traballo de campo. Xa digo que a veces os morcegos son unha disculpa para ir falando de cousas, de outras cousas. E bueno, traballar no campo en Galicia, cando tens que fazer proxectos longos de campo, a veces non é fácil, entre outras cousas porque non temos infraestructura, é unha cousa
increíble, pero non hai infraestructura investigadora para traer no campo. Só temos unha estación de campo no interior e para eso non está pensada para proxectos deste tipo, por exemplo, que impliquen certa mobilidade, etc. Pero ao mesmo tempo eso te obliga a vivir no campo e de aí, pois, a mí unha das cosas que máis me aportou o traballo con morcegos é o conocemento dos espacios naturais de Galicia de outra maneira que eu os conocía. Fixados unha cousa curiosa, non? Eu viña de traballar con lobo, unha especie que se move moitísimo, que ten territorios moi amplios e no que para tú estudiarlo tamén tens que mover moito e recorrer territorios moi amplios. Cando despois volvín aos mesmos territorios para traballar con morcegos, non os conocía, porque o que necesitaba para trabalhar con morcegos é un conocimiento moito máis detallado, moito máis íntimo, por decirlo así, dos espacios, cosas que pasas por alto cando traballas con unha especie que nunha hora recorre 5 kilómetros, pois non as podes pasar por alto cando traballas con especies que se moven 500 metros ao redor do seu refugio, e non que necesitas un conocimiento moito máis detallado. E iso precisamente foi algo que eu disfrutei moito e que me aportou o traballo con morcegos. E é algo tamén do que falo no libro, non? Porque cando intimas, por decirlo así, con unha paisaxe e vas conocendo os rincóns e vas descubrindo as cousas, pois a tua percepción cambia. E obviamente pasas de pues, o mellor que pode ser unha cousa, isto por decirlo de unha maneira, isto sería o traballo con lobos, ¿no? Unha idea de paisaxe amplio e tal, onde te impresionas, pero o traballo con morcegos te leva a cosas moito máis detalladas, como ese pequeno remanso nun río de montaña, que tens que recorrer o río para dar con ese pequeno remanso onde van a beber os morcegos, e efectivamente despois ves que van a beber ali. E isto te leva xa non a impresionarte, senón a intimarte, é unha relación xa máis estreita, ¿no? Cas paisaxes, e iso é algo moi bonito. Bueno, e aparte, despois hai que buscar os recursos, como calquer especie silvestre. E iso leva, pues, a veces a andar todos estos rinconciños, bueno, xa non un rinconciño, un rinconzazo, ¿no? Todos estos rinconciños que de outra maneira a veces non vale. E un pouco tamén quixe falar no libro precisamente de todo o que desperta en min o feito de ir camiñando e pasando por todos estos sitios. E tamén falo do mal que tratamos estos espacios, porque claro, aquí que sean fotos bonitas. En algún momento pensei tamén en meter fotos de destrozos, non? O que pasa que faría a charla un pouco máis desagradable, e a eso estamos afeitos. Pero é certo que vas polo campo e hoxe en día é difícil sustraerse a ese sentimento de pena, non? E de tristeza cando vas e cada paso ves unha animalada e unha falta de respeto e nos comportamos como medio natural como auténticos psicópatas, ¿no? Sin ningún tipo de bueno, a psicopatía se define como unha falta de empatía, non? Poniendo no caso do psicópata asesino, digamos que o psicópata non é capaz de sentir ou de prever a dor que vai a ter a súa víctima, non? E esa falta de empatía fai ser frío e distante e cometer o asesinato con tranquilidade e conciencia. E nos comportamos como sociedade exactamente igual que o medio natural, dunha maneira fría e distante, e facemos animaladas tremendas e non pasa absolutamente nada, non? E siguen aí. E claro, cando ves como estas paisaxes fermosas se van transformando en outras cousas, pois eso dói. E despois tamén dedico un capítulo concreto a falar de froita. E por se pone aquí esta foto, non? Ves todo eso que vai por aí son cereixas. O campo galego está cheo de froita, é unha cousa increíble e eu o disfruto moito tamén, porque en determinadas épocas do ano podes estar traballando varios días no campo, consumindo froita que está disponible. Entre outras cousas, hai moita froita disponible nas aldeas abandonadas, nas zonas de montaña, porque curiosamente no novo rural que nos estamos creando, xa por non falar de zonas urbanas ou periurbanas, non? Pero no novo rural que nos estamos creando as froiteiras escasean moitísimo máis. Agora se levan moito máis as tuyas, se levan máis outro tipo de plantas, e en cambio as froiteiras van desaparecendo cada vez máis. E é unha mágoa, e é, desde o meu punto de vista, un erro tremendo, porque, bueno, todo iso que
falábamos a veces de soberanía alimentaria e todas estas cosas que logo obviamente non se ten en conta para nada, non? Cando se planifica unha sociedade, pois quedan reflexadas aquí, non? Cando ves como nas zonas, pois eso, nas zonas rurais habitadas as froiteiras escasean e nas zonas abandonadas están cheas de froita que nadie come e que se perde, non? Comentario típico de alguén que ten unha froiteira nunha zona periurbana ou nunha destas novas zonas rurais, non? Non vale a pena ter cerdeiras porque veñen os merlos e as comen todas. Bueno, un exemplo de que non ten por que ser así, porque obviamente non vai máis paxaros que nunha zona do Courel como esta. O que pasa é que aquí non hai unha cerdeira, hai 10, 15, 20 cerdeiras, e entón hai froita para todos. O sea que ahora levamos todas estas cosas, a minimalismos, e entón cando hai 4 cerdeiras, 4 cereixas, nos temos que pelear todos por elas, claro. Entonces, a mellor recomendación, non? Cando, non sei se a vos pasa, pero a mí cando saben que te gusta algo de bichos e tal, sempre digo, oye, como fago para que non me comas cerdeiras? E sempre digo, planta 3 máis. Realmente é unha maravilla poder ir polo campo comendo, non? E a veces, bueno, esta foto además que non cobré, é un sitio fantástico porque non só te atopas cereixas, te atopas figos, te atopas ahora nesta época mazás, e todo está a disposición porque non queda nadie para comelas. Bueno, e xa para ir acabando, todo o traballo que eu fago e que fixen con morcegos o fixen dentro deste proxecto de Morcegos de Galicia, da Asociación Trosera, e entón quería traer tamén aquí a página por se alguén de vos non a conoce, que sepades que está aí, que hai información sobre os morcegos, se queredes afundar neles, non? E que temos tamén un Facebook nos vamos colgando cousiñas e anécdotas ou actividades, etc. E, bueno, está aí para que os saibades. O libro acaba con un capítulo que é un capítulo tamén no que non pasa nada especial. Eu quería precisamente nese capítulo levar conmigo ao lector a unha noite de morcegos. A mí me gusta moito levar ao campo xente conmigo, con todas as cosas, porque así estou acompañado e porque ademais cando se collen morcegos pois é moi bonito ver como reacciona a xente, non? Os morcegos son especies moi pouco fotoxénicas, normalmente non as vemos e as vemos en fotos, e as fotos salen mal, hai que dicirlo así. E logo cando as ves en realidad son especies que son moito máis fermosas do que parecen nas fotografías, que sempre se resaltan así os rasgos máis agresivos, porque no momento está nervioso, qualquer cousa. E entón é moi bonito levar a xente que ves os morcegos e ver como a percepción que ten desas especies cambia. Pero como non podo levar a todo o mundo, pois quixen escribir un último capítulo que fora un pouco o desenvolvemento dunha noite de traballo normal, non é unha noite das malas, unha noite na que non cae ningún morcego, pero sí que pasan outras cousas, porque estar de noite no campo é moi bonito e o facemos pouco. Normalmente vamos de día e despois de noite nos vamos para casa ou para casa rural ou por onde sea. E estar no campo de noite é moi bonito e eu recomendo. Tiña un amigo que estaba obsesionado cas marchas nocturnas. Ele facía todas as rutas que nos íbamos a facer de día, ele iba e a facía de noite. E realmente de noite hai unha actividade de bichería e de sonidos e de cousas que de día, pois, se están non as escoitas e moitas ni siquiera están, non? E que eu recomendo ir. Sempre me chamou moita atención, cando vas á montaña, que a xente madruga para subir a montaña e despois procura baixar pronto para comer. Eu son do revés, de levantarme con calma, comer, despois subir a media tarde e quedar no solpor, que para mí é a hora máxica, estar nun sitio no que puedas ver aparecer de repente todos estos seres que empezan a salir. E nada, ves? Si queres facer alguma pregunta ou comprar un libro, pois estamos en esto. Bueno, señor Roberto, ¿qué método usáis para hacer el análisis de ADN? ¿Cuál es la muestra que se saca? Se saca unha muestra de membrana alar e logo o análisis fan en mañana. Bueno, aí hasta ahora normalmente traballaban mediante secuenciación, pero ahora están probando tamén para facer con PCR identificación, porque é moito máis barato, moito máis rápido, e parece que para algunhas especies está dando bastante bo resultado.
se realmente se pode facer identificación de especies mediante unha PCR, así o podes facer en calquer sitio, non? Podes facer cosa de cocinita. O sea, perdón, unha PCR como unha electroforesis. Yo te hago otra, aunque ya te la consulté en su momento por teléfono, por si hay alguien más que esté interesado en hacer, pues, en comprar un Val Detector con toda gama que hay, desde precios desorbitados hasta precios más económicos. Te comentaba un poco ventaja inconvenientes o practicidad de un heterodino convencional, que se puede encontrar por 200 y pocos euros. ¿Compensa o no compensa? ¿Es complicado empezar a iniciarse de manera autónoma con ese aparato, empezando a salir tú al campo? Sí é complicado e sí compensa. Sí que é complicado, sobre todo se faz de maneira autónoma. E o problema é que, pues, así como de outras cosas, se oferta un montón de cursos ou de cursillos ou de xornadas, pues isto, por desgracia, como somos moitos menos os que nos dedicamos, pues hai moita menos oferta, non? E digamos que iso é un hándicap para empezar os morcegos. Os hai incluso por menos de 200, heterodinos desde 60 de fabricación española, os hai. E eu creo que vale a pena, porque por 60 euros é un aparato que te abre unha ventana a un mundo que de outra maneira está oculto. Eu cando empecé a trabalhar con morcegos, a veces o facías simplemente porque me quedaba alucinado. Es decir, estás na beira dun río, no meu caso era o río Miño, eu paso por Lugo, eu me sentaba na beira e apagaba o detector. Entón, isto estaba a salir de noite, unha noite tranquila na que non oías prácticamente. E eu, claro, pero se encendías o detector, a actividade era frenética, o sea, había centos de morcegos diante de mí, apagabas e non os quitabas nada. Estaba oscuro e non veías nada. É dicir, realmente te abre unha ventana ao mundo que de outra maneira non existe directamente. Entón, eu creo que vale a pena. O mellor o que hai que pensarse é se vale a pena meterse xa en aparatos moi caros, pero bueno, ahora que temos eso, por 60, entre 60 e 100 euros xa hai varios modelos de heterodino. Eu, eso sí, recomendo para empezar, por exemplo, un heterodino. Para empezar ou para unha actividade que depende de unha pequena afición, digamos. Porque o heterodino te permite estar no campo e saber cousas. E hai outros detectores que no campo pues, non te dicen gran cousa. ¿No? O heterodino é como unha radio. Como vistes? Bueno, moitos detectores son como unha radio, en realidad son radios. ¿No? O que pasa é que son radios que traballan na frecuencia que emiten os morcegos. Pero isto se encende e ten unha rodiña para o volumen e ten outra para un dial para a frecuencia, é exactamente igual que unha radio. O que pasa é que como teñen menos mercados son máis caros. Pois isto con un heterodino que nos dá aquí a frecuencia do morcego que estamos escoitando e depois o que se necesita é moita práctica, despois hai unha serie de detalles que hai que intentar ser capaces de percibir as chamadas para empezar a sacarles un pouco de jugo, ¿no? Pero que escoitas? Pues mira, o heterodino que vas a escoitar é taca, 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 taca. Ahora, dese taca, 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 tens que empezar a separar si é taca, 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 ou é taca, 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 ou é tac, tac, tac. E, por decirlo de unha maneira... ¿Qué es el heterodino? ¿El aparato? Sí, o heterodino é un sistema de transformación, é dicir, como non escoitamos os ultrasons que emiten os morcegos... ¿No hay una guía que te pongan pues, ese tipo de sonidos? O... Sí, guías hai. Mira, aquí sí, que vai a chuleta. Guías hai. O difícil non é ter a información, sino o difícil é acostumbrarse, entrenarse, para ser capaces de interpretar o que estás escoitando e despois leválo a... Porque claro, te dicen, non, é moi fácil, un pipistrellus o escoitas a 45 kHz. Pero o que escoitas a 45 kHz é a frecuencia de máxima enerxía da chamada, pero a chamada en realidad escoitas desde 40 hasta 53. Entonces, tens que ser capaz de discriminar nunha chamada onde está a frecuencia de máxima enerxía ou onde está, por exemplo, unha chamada de pipistrellus que cambia, ten unha chamada que en realidad ten como dúas partes, non? E hai que ser capaz de localizar o punto de inflexión da chamada, a frecuencia de máxima enerxía, etc. Eso é o que requiere un pouco de entrenamiento, que tampouco é nada do outro mundo. Isto é como conducir, cando vas a empezar parece moi complicado, dices como atendo a todo,
pero despois dices, bueno, se conduce o meu veciño, que conduce calquera. Pois isto é o mismo, non? É entrenamento, e é salir ao campo e pelearse con eso moitas veces. E se encima podes salir con alguén que sepa algo, pues entonces o aprendizaje va moito máis rápido, claro. Con un heterodino, que é o heterodino, hai dos sistemas básicos e baratos, digamos, son o heterodino e o divisor de frecuencias. O problema do divisor de frecuencias é que tú cando estás no campo non ves as frecuencias, as podes gravar e as podes ver no ordenador en casa, pero no campo non. Entonces, para un aficionado, creo que un coñazo, porque ao final no campo, que cando é divertido, pois non faz nada. En cambio, o heterodino te permite estar no campo vendo cousas, e con práctica e tal, pois ao final se acaban sacando moitas cousas. Tamén digo, en España, por exemplo, se pretendes publicar algo, unhas citas ou tal, en base a heterodino, non che van a aceptar. Porque é certo que o heterodino é un aparato que depende moito da experiencia do observador, como iso sempre é difícil de medir, pois por regla xeral non se acepta. Sobre todo se é unha primeira cita para unha zona ou alguna cousa. Pero para uso particular, a mí me parece un aparato estupendo. E ese de 60 euros que decías, vale a pena ou... Sí, este fabrica en Cataluña e é un aparato moi sencilliño e ¿Cómo vai se ben. llama? Pues non me acordo, pero venden en Orix. Son os Magenta ou Anabato? No, este é un catalán que este o pediron a un rapaz que é ingeniero informático, electrónico, algo desto, e lle pediron a ver se podía fabricar unha línea barata para o proxecto Quiro Ríos que hai en Cataluña. E entón fabricou este e vai moi ben. Non ten, por exemplo, como este, un dial digital, ten un dial analóxico, pero son detalles, non sei, normalmente co heterodino funciona como un aparato que parece un aparato da Segunda Guerra Mundial, ten unha construcción moi robusta, pero de aspecto así que este aparato é bello, non? Un aparato moderno, moi hipersensible, con 3 micrófonos e tal, pero en cambio, por exemplo, non ten un dial digital tampouco, ten un dial analóxico, eso é o de menos. Pero bueno, xa digo, un aparato que te abre o mundo, e co que logo se fan cosas sorprendentes, conto sempre o mesmo caso, pero que é así, non? En Inglaterra, que ten moita afición aos morcegos, hai moitos grupos locais, de feito, por exemplo, ahora acaba de ser este fin de semana pasado a conferencia do Congreso Nacional, non? Da Tobacco Conservation Trust de Inglaterra, que é a organización máis potente, se pode decir casi, eu diría, máis potente do mundo. Mellor non é a que máis cartos manexa, pero desde logo é que máis impacto ten, non? En temas de conservación de morcegos. E un dos obradoiros que se fixo durante o Congreso precisamente foi unha reunión de grupos locais, porque hai moitos grupos locais, como aquí podemos o mellor en aves ou ni siquiera, porque aquí estamos escasos para todos, non? Pero ali hai moitos de morcegos, e entón hai moita xente que traballa a nivel local e con asiduidade, con poucos medios, e entón, claro, cando traballas moito tempo con poucos medios vas desenvolvendo estrategias, non? E fan cosas moi bonitas, por exemplo, con heterodinos, hasta de localización de refugios de especies forestais, por exemplo, e cosas así. Bueno, yo tengo otra pregunta. Y de eso de los refugios, que se ven por ahí unos cuantos tipos, ¿cuál es el mejor para hacer, por ejemplo, para hacer el refugio? Al final, porque yo dice, bueno, ¿qué has dicho tú que tenéis en la página? O sea, vamos a hacer alguno de esos. Pero es que buscando por ahí hay muchísimos, o sea, todos, sí. Son casi todos de una cavidad sola, o sea, de un hueco solo. Es que algunos que he visto y unos que hicimos, aún no llegamos a probar, son de varias, que es mejor, una sola, varias. O ideal é... Está con banda, pues. Sí, son los libros. O ideal é que, o sea, isto vai casi un pouco máis por gustos personais, porque se un moco que requiere unhas condicións mínimas, aos morcegos, aos morcegos, cando falamos dos morcegos falamos de 4 especies ou 5 que son as que máis caixan. Pois esas 4 ou 5 lles vai a valer casi calquer oco que reúna unhas condicións mínimas. Despois dentro deso xa vai gustos personais e depende de onde vai a expoñer. Se vas a expoñer nunha parede, hai modelos que son máis cómodos, se vas a expoñer nunha superficie plana, se vais a un árbore, pois outros.
Pero é certo que se fixeron probas, por exemplo, con caixas similares, pero que pedían, por exemplo, o número de cavidades, e se ve que cantas máis cavidades, máis ocupación. Incluso hai unha caixa que parece que é unha pasada como funciona, eu nunca vi en directo, vale, pero parece que funciona moi ben, que é unha caixa cadrada, con varias cavidades, efectivamente. Porque o que permite iso para os morcegos é que poden, en función de como este a isolación, por exemplo, nese momento, eles se poden reubicar dentro da caixa. Porque se é unha caixa con unha única cavidade, por exemplo, nun momento de moito frío, de moita insolación ou de moito vento, os morcegos para cambiar de ambiente se teñen que cambiar de caixa. Entón, a ocupación vai ser menor. Si o poden resolver dentro da mesma caixa, a ocupación, pois... E cavidades diferentes, por exemplo, unha grande e outra pequena, habría problemas, porque se mete, por exemplo, un pipistrelo se mete en la outra se mete algo máis tocho, habría problemas. Claro, así... Non é frecuente que compartan cavidades. Si refuxio, cando falamos de refuxios, por exemplo, falamos nunha iglesia, bueno, si podes atopar moitas especies de morcegos nunha mesma iglesia, despois cada unha ten a súa zona, non? E nunha caixa, por exemplo, a veces te atopas dúas especies, incluso no mesmo grupiño, te podes atopar dúas especies, pero non é moi frecuente, non? Ahora estamos haciendo unas de 45 de ancho por 50 de alto y con dos huecos para probar, un hueco pequeño de 2 centímetros y otro de 8. Pues, sí, despois aparecen... Mira, pero é moi interesante, porque é certo que a maior parte do que está por aí escrito tamén de caixas o de Norteamérica, sí, América, los americanos les gusta mucho, sí, hacen moi grandes además, Y no norte de Europa tamén hai en Holanda hai un grupo tamén de xente que son os locos das caixas, de feito organizan un congreso bianual exclusivamente sobre caixas refugio e tamén, bueno, ten modelos e propoñen tal. Pero é certo que, por exemplo, aquí para a nosa latitude e os nosos morcegos, por exemplo, pois non hai gran cousa feita, porque aquí realmente non se probaron moitos modelos, se usaron modelos que xa viñan feitos, como as Sprenger, estas... Sí, las de cemento, realmente, que esas funcionan moi ben para algunhas especies, pero bueno, é un modelo que xa ven dado, non? E logo se colleron modelos que xa se estaban utilizando en outros sitios, pero é certo que, por exemplo, en Norteamérica utilizan moito estas Big Box, que chaman, son enormes, e que funcionan ali moi ben. En España se probou, por exemplo, a construir algunha Big Box destas e non funciona tan ben, porque as especies son diferentes. Entonces, está moi ben experimentado. Nosotros vamos a probar, vamos a hacer, bueno, ya tenemos varios hechos, vamos a hacer unos cuantos modelos diferentes. Hai un tío catalán que é un fanático das caixas e este experimenta moito, e de feito foi o que construiu o modelo este que temos na web. O modelo este que temos na web non é tanto porque funcione moi ben como caixa de refugio, que funciona, pero bueno, non é tanto por eso como é un modelo máis orientado a obradoiros, por exemplo, de educación ambiental, porque o podes construir cunha tábua e con cortes perpendiculares, non tens que facer ángulo en ningún momento. É unha cosa que para construir, por exemplo, con nenos ou con xente pouco experimentada con traballos de carpintería e tal, pois é moi fácil de facer. Claro, nosotros de eso non hicimos, vamos a hacer algo tamén, lo que pasa é que, claro, siendo algún... No sé, a los morcegos cómo les afecta que les entre la humedad o no, pero claro, hay alguna junta. Claro. Este rapaz catalán, que por esta caixa está probando incluso a facer medrar calabazas dentro de caixas para que collan a forma e tal, e despois a seca e as proba, bueno, está probando moito. Porque unha das súas teimas é facer as caixas con materiais, o sea, sin utilizar materiais que sean contaminantes ou que sean, necesite moita enerxía, etc. Está probando material de las calabazas estas grandes, vaciar, una grieta, lo que pasa es que eso con el viento igual rompe. Sí, sí, si no hay que inventar. Mira, unhas fotos que poñías aí que eran do Courel, que había uns prados a este lado. Sí, estas... como praderas, bueno, prados naturales. Sí, tiene un botón ahí, pero no me acuerdo. Tiene mucho, entonces...
esta, había unha que era... No, eran as espadas eran Ancares. Eran Ancares, non? Todos, sí, creo que sí. Esas dúas. Isto son as dúas en Ancares. Este é o Val de Ancares, xa en León, digamos. O fondo do Val de Ancares está precioso este nomes de xullo, se tens oportunidades, e con precioso de Osiris, este é unha pasada. E estos son... de Porto Ancares, cara León. Sí. É o Val que está É o Val do Río Sí, Ancares. sí. O fondo do Val, precioso. Isto, bueno, non sei exactamente nesta non debe ser de Julio, pero bueno, que está aquí estaría o Cuiña, digamos, aquí detrás. Se mirando para Galicia, se Galicia outro Claro, isto de aquí arriba por Ancares. Vale, sí, sí, a carretera. Os sitios cojonantes. Este sitio é moi bonito. E estos prados son unha pasada tamén. Isto é no Veseo de Donís, no Val do Río Ortigal. Bueno, aí, claro, aí o ves e parece todo un bosque, ¿no? Pero o que é os lados do río, hai uns prados de sega preciosos que, curiosamente, se conservan moi ben, non sei por qué, porque aí xa, eu creo que ni se levan vacas, ni se sega, ni sei quen pode estar mantendo e para que esos canles, ¿no? Que son os que manteñen os prados húmedos, porque cando isto se seca, o prado empeza tamén a cambiar de flora rapidísimo. Pero isto está cheo, bueno, todo o que ves blanco por aí en realidad son orquídeas, todo. Os prados son preciosos. Sí, é que comentabas, non, que os povos abandonados xa non é a primeira vez que se escoita de que ese abandono dos povos e dos prados, ese mosaicismo, non? Que para outro tipo de biodiversidade que malo, non? A falta de alimento, das froiteiras e todo eso que é malo para a biodiversidade, non? E iso é ese por lo menos o de arriba é un prado feito polo home, non? Que ten, bueno, que dá moitas veces pena ver que iso ahora está abandonado, como distí, se erosiona porque ao mellor se cae unha pedra ou cae algo e a auga en vez de a modiño, pois cae de repente toda e se arrastra por río, ou senón que se plantan eucaliptos, non? E entón ese a gran... Tives as fotos antiguas, non? As ortofotos cando había xente no campo e había unha paisaxe moito máis biodiverso e máis... E moito máis aberta, curiosamente. Exactamente, mosaicos, unha paisaxe que se perdeu, non? Porque digo eu que ten algunha relación, non? Onde atopas... En que hábitats atopas máis morcegos? Máis mosquitos, claro. Bueno, mosquitos o comen algunhas especies, pero outros comen